Ao longo dos últimos 6 meses desde que comezou a pandemia, e nomeadamente xa nestes meses de verán en que vimos como a pandemia continuaba e como se producían frecuentes e cada vez máis preocupantes repuntas no nivel de afectación de contaxios por coronavirus, a Consellería de Educación e o Goberno do Partido Popular de Alberto Núñez Feixóo simplemente nos ofreceu á sociedade un catálogo de desacertos improvisados, porque a política educativa que está poñendo en marcha o Partido Popular que goberna na Xunta de Galiza baséase na falta de planificación, no desgoberno, na desorganización, na falta de diálogo, de consenso e de capacidade de entablar coordinación coa comunidade educativa. A día de hoxe, os centros educativos non poden respetar esa distancia mínima de seguridade de metro e medio. Non o poden facer fundamentalmente nos centros de primaria. A día de hoxe falta moitísimo profesorado necesario para asegurar os desdobres nas nosas aulas. Non temos o suficiente profesorado contratado. A día de hoxe as familias non saben se os seus fillos e fillas en secundaria e en bacharelato van ter aulas en quenda de mañá ou en quenda de tarde, co que iso supón para o apoio e o control e a supervisión familiar dos seus fillos e fillas para que estes e estas poidan atender os seus proxectos formativos complementarios en conservatorios, escolas de música, escolas de idiomas, actividades deportivas, o seu tempo de ocio, formación sociocultural, etc. Temos un auténtico desgoberno na Consellería. Por iso reclamamos que dunha vez por todas a Consellería de Educación e o Goberno galego faga os seus deberes máis urxentes, que é asumir e desenvolver completamente as competencias que ten en exclusiva no ámbito da educación, como tamén as ten no ámbito da sanidade. Polo tanto, precisamos unha escola que realmente sexa un entorno seguro, que garanta a aprendizaxe, mas que tamén blinde, na medida do posible, a nosa saúde.